O alcalde Manuel González e o concelleiro de Comunicación Anxo Núñez foron os encargados de presentar a nova app Outes Informa. Trátase dunha aplicación móvil gratuita, o Servizo da Veciñanza, na que se dá acceso doado e sinxelo a toda a información municipal de relevancia. Consultar noticias, recibir avisos directamente en notificacións da aplicación, poderá ver toda a axenda municipal, incluso se poderá reservar praza en certas actividades dende a aplicación, poderase ver os vídeos dos plenos ou as declaracións do Concello de Outes, poderase acceder a unha listaxe telefónica de todos os servizos municipais e incluso consultar o patrimonio local ou os diferentes establecementos comerciais que conta o noso término municipal, non? A través desta aplicación, os veciños poderán tamén comunicarse directamente co Concello para enviar propostas ou mesmo informar de algunha incidencia. Que tamén teñan a opción de comunicar as incidencias, venses en materia de obras, en materia de algún problema en augas, en luminarias, etc. Comunicarlle ao Concello que nós teñamos información en tempo real para poder resolvela o antes posible, non? A aplicación Outes Informa xa está dispoñible para a súa descarga nas versións Android e iOS. Para descargalo, o único que van ter que facer os veciños e veciñas vai ser entrar na App Store, tanto de Android ou de iOS, e buscar Outes Informa, que é o nome da aplicación. Outes Informa, esa lles debería aparecer aí. En todo caso, temos dispoñible dentro da página web do Concello un apartado específico para acceder directamente ou tamén nos vindeiros días pois colocarán cartéis nos diferentes lugares do Concello cun código QR que é o que temos aquí no noso costado para acceder directamente á descarga da aplicación. Dende o Concello destacaron a importancia deste novo servizo, co que se pretende dar un paso máis dentro do seu plan de mellora da comunicación, que continuará coa renovación da páxina web municipal.